Boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas por asistir a este pleno tan concorrido e tan importante. Hoxe temos unha sesión extraordinaria que se realiza nesta Casa Consistorial ás 18 horas con un punto único que é a elección e toma de posesión da alcaldía e presidencia deste Concello, do Concello de Fene. O procedimento da elección da alcaldía, como neste caso, se poden presentar os candidatos que encabezaron as listas electorais nas pasadas eleccións municipais e tras a renuncia do alcalde Juventino Trigo pasa a encabezar a lista do Bloque Nacionalista Galego Alejandra Permuy Meizoso. Eu presido a sesión porque xa teño coñecemento que Alejandra vai a presentar a súa candidatura á alcaldía do Concello de Fene. Pero neste momento voulle preguntar aos demais cabezas de lista das diferentes candidaturas si presentan a súa candidatura a esta alcaldía. Por orden de votación, Sandra xa teño confirmación dela que si se presenta. Gumersindo en Galego presenta a candidatura. Joaquín Ayala presenta a candidatura. Mari Carmen Rodríguez Martínez non presenta candidatura. Bueno, pois o procedimento da votación é o seguinte: de maior a menor representación nas últimas eleccións municipais, procederemos a votar cada candidatura. Si nesta votación ningunha persoa, ningunha das candidatas acada a maioría absoluta, será designada a alcaldesa, en este caso, a lista máis votada, encabezada por Sandra Permuy. Procedemos xa á votación. Votos a favor de Alejandra Permuy Meizoso. Votos a favor de Gumersindo Pedro Galego Feal. Votos a favor de Joaquín Julián Ayala Garrido. Pois, como expliquei antes, a persoa que encabezou a lista máis votada, en este caso, Sandra Permuy, a nova alcaldesa, logo de prometer ou xurar o cargo. E eu perdi a folla. Nos ponemos de pé? Sandra Permuy, xuras ou prometes pola tua conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa do Concello de Fene con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Si, prometo, por imperativo legal, e comprométome a defender os dereitos e os intereses xerais da veciñanza de Fene e do pobo galego. Pois moi boa tarde a todos e a todas. Hai ben poucos días estaba pensando que nunca na historia do noso Concello houbo unha muller na alcaldía. Pode parecer anecdótico, mas trátase dun cambio radical. Neste ano 2025, a Corporación de Fene parécese máis que nunca ao pobo que nos elixiu. Unha corporación con maioría de mulleres que reflite a nosa realidade demográfica. Todos os partidos incluímos a perspectiva de xénero nas nosas candidaturas. En este momento, neste pleno, Fene marca un novo fito sendo a política local a que leva a dianteira en materia de igualdade. Non vou ocultar que existe machismo, que existen barreiras para as mulleres
incluso nas persoas que exercen cargos públicos e que fan o contrario ao que din. Mais teño claro que con paciencia, con constancia, con moita reivindicación, as mulleres acaudaremos unha sociedade máis xusta e máis igualitaria. Hoxe tamén é un día histórico, porque están presentes Pepe e Tino, que suman máis de 36 anos de gobernos nacionalistas. Grazas aos dous por acompañarnos no pleno. Grazas aos grupos municipais presentes, que con lexítimas diferencias me trasladaron estes días o seu compromiso por Fene. Moitas grazas a todas as persoas que hoxe estades aquí, a miña familia, por creer en min e acompañarme sempre, as miñas amizades e as miñas compañeiras, especialmente pola axuda e a comprensión que me prestan sempre. Agradezo especialmente o apoio do BNG, desde a Asamblea Local á Executiva Comarcal e, como non, a nosa portavoz nacional, Ana Pontón. A vosa confianza fixo que hoxe sexa posible esta alcaldía. Hoxe entran en vigor os orzamentos municipais, uns orzamentos de máis de 16 millóns de euros, cheos de proxectos e de forza transformadora. O Goberno estará activo, impulsando iniciativas e propostas que melloren a calidade de vida da veciñanza. Desde o diálogo constante con diferentes grupos municipais e coa veciñanza, impulsaremos a dotación e renovación de servicios básicos. Temos retos importantes: mellorar o benestar social, mellorar as rúas e camiños, impulsar un novo pexón, eliminar barreiras físicas e tamén mentais, manter o facho cultural e deportivo da man das diferentes sociedades. Traballar a prol do emprego digno e duns servicios educativos e sanitarios á altura do noso pobo, con tenacidade. Petaremos en todas as portas para mellorar Fene. En definitiva, un Fene mellor para vivir as que estamos e todas as persoas que queiran vir. Dixo Tino, no seu último discurso de investidura, Fene merece un goberno estable e forte, pero, sobre todo, merece un goberno honesto, transparente, que traballe, que faga política con mayúsculas, políticas para a xente e coa xente. O obxectivo está logrado, Tino. Fene conta con estabilidade, honestidade, proxecto e equipo para desenvolvelo. Hai moito que facer e conto con persoas moi preparadas e competentes en todos os ámbitos, así que non queda máis que seguir traballando. Moitas grazas de novo a todos e todas e síntome tremendamente orgullosa, unha filla da reconversión, de ser a primeira alcaldesa do Concello de Fene. Moitas grazas. Bueno, pois toca pechar o pleno. Moitísimas grazas por acompañarnos e damos por finalizada a sesión.